e xa levan aquí desde a mañá, eh? E ainda non se desfixeron. O sea, eso está máis que comprobado, vistes? Mirad aquí nesta foto, vería destas pola que vai a auga sucia unha vez a usamos. Isto foi un atasco que tivemos que desatascar. De forma, isto máis alto que unha, porque é máis alto que vos, eh? Mira que, verdad? É máis alto que vos. E claro, eso está atascado, a auga en vez de chegar a depuradora desborda e vai aos ríos, cheira mal.